Moi boa tarde, graciñas por achegarvos hoxe ata aquí. Eu pedín aí ese minuto de gloria para falar do meu libro. Entón, comezamos hoxe un ciclo que chamamos Mulleres de Realidades Comuns. Van a ser unha palestra, unha mensual. Acabaremos no mes de xuño con unha mesa redonda e imos a tratar diferentes aspectos que a nós nos parecen fundamentales dentro do feminismo. No día de hoxe acompáñanos Rocío Gómez, logo vai presentar Cris, pero non é empezar eu a falar así no meu libro así, para disimular. E un aspecto que para nós nos parece moi importante que ten que ver coa vivenda, que ten que ver como se resolve ou non se resolve a cuestión habitacional, sobre todo que as persoas con empregos precarios ou sin empregos en moitas ocasións. O libro, dúas propostas que vos quería dicir. A primeira, vos coñecedes este calendario? Alguén de vos non o coñece? Porque o debería coñecer todo o mundo. Solo temos online. Fixemos este para ensinalo. Solo é online. O temos na página, o calendario. O vimos facendo cada ano. E o deste ano, o chamamos así, queremos salario, o traballo xa temos, e é con esa idea, lembrando aquelas mulleres que tuveron que reivindicar hai un momento que alguén di aí no calendario, non sei, aquí ninguén se opuxo nunca que as mulleres traballaban, o que había oposición era pagarles polo seu traballo, pero para que se traballara nunca hubo problemas, non? Entón, bueno, empezamos, por exemplo, ese calendario de toda a vida, super limpito, non? Que vedes aí, no mes de xaneiro lle dedicamos os traballos, chamamos traballando na cidade, no caso, por exemplo, da Coruña, pero moi ligados, eses traballos moi ligados ao porto, e traballos que requerían grandísima fortaleza física, non? Cando se fala, e recollíamos neste caso, bueno, pois unha é unha carta, pero significa despois de poñer en común as mulleres que cargaban e descargaban carbón, descargaban carbón dos barcos e logo levaban a outros lugares do porto e que se queixan polo turno de noite porque non hai luz e porque nese momento levan sobre a cabeza 70 kilos de peso. Imaginaros que nun primeiro momento hasta tubidas se non hai un erro, como 70 kilos, era o que manexaban, e logo, bueno, outras cousas, de folgas e tal. Entón, esa era a primeira parte. E a segunda, no fondo, este proxecto, bueno, forma un pouco parte de algo que nos estamos comenzando a traballar, ainda que levamos varios meses, varias das persoas que estamos aquí, traballamos niso, que se chama Coruña das Mulleres. É un proxecto neste momento en web, centrades así, a Coruña das Mulleres, con nh.gal, recollemos biografías de mulleres pioneiras, a primeira muller que xoga o fútbol, que se saiba e que además se cree que cobrou por ese traballo. Hoxe que sei que o patrón dos xornalistas, a primeira muller que dirixe un xornal no Estado, que é La Vanguardia de Barcelona, era unha coruñesa. Chamamos a Coruña das Mulleres porque iso había que cortalo por algún lado, poderíamos decir, falamos das mulleres do primeiro tercio do século XX, en vez de eso fixemos territorial e falamos de coruñesas, no máis amplo sentido da palabra, non? Entón, que saibades, que temos un grupo de traballo, que podedes colaborar, tal. Non vai a ser que haxe aquí algunha persona que nos mandou un correo electrónico dicindo que quería colaborar, e mirade como estamos, que ainda non tuvemos tempo ni de contestar. Necesitamos xente que colabore, pero necesitamos tamén ir distribuindo ese traballo. Nada, temos un pequeno tríptico así en cartón pluma que vamos a mover por centros da cidade porque nos parece que tamén nos diriximos a un tipo de público que poden ser as informantes que non sempre se manexan en internet e que era necesario ter algo físico. Agora mesmo estamos grabando, agora mesmo hai unha compañeira grabando na biblioteca do Foro unha muller que traballou na fábrica de tabacos. Estamos con ese traballo. Que vos dicía, temos no Ágora unha pequena, un tríptico así amplo, pero un tríptico desos que se move con facilidade para moverlo por aí.
Así que nada, a Coruña das Mulleres, que vexades, que aproveitedes o que haxa ali, non tedes nin que nomearlo, espallar todo o que ali contamos e contribuir a facelo máis grande. Acabei o meu mil grazas. O ciclo é coordinado polo que é a nosa consultora de cabeceira para asuntos de feminismo e outros asuntos de interese, Cristina, de asuntos varios, asuntos de mujer. Bueno, no, Cristina, mil grazas a todas. mira, se che vai caer o pendente. Pode ser, Bueno, antes de nada quero agradecer a Asociación Alexandre Bóveda o traballo que está facendo desde unha perspectiva feminista, porque sempre está moi... a asociación sempre está, bueno, concretamente María Xosé, non é porque este la diante, pero é verdad, o sea, sempre está dando moitas facilidades para que podamos sacar adiante pois iniciativas como esta, debates, temos un club de lectura feminista que xa imos pola segunda edición, que está funcionando maravillosamente ben, que para min é un agasallo poder formar parte do clube, e bueno, e agora que nos cederamos, bueno, en realidade, que tivera a iniciativa de montar este ciclo, pois penso que é unha oportunidade, porque moitas veces, dende o feminismo, estamos centradas nalgúns temas que son como moi teóricos, pero que en realidade non afectan directamente as nosas realidades, a realidade da ciudadanía. E nos, o día a día, temos que facer frente a moitas situacións. E unha delas, por exemplo, é o tema da vivenda, os desfiuzamentos, que sempre me costa moito esta palabra, que por eso Rocío está aquí. No ciclo tamén imos falar da saúde mental das mulleres, porque a día de hoxe moitas veces se patoloxiza o que son as desigualdades, é dicir, as mulleres. Hai un dato que para min é espeluznante: o 80% das mulleres ao longo da nosa vida en algún momento consumimos antidepresivos ou ansiolíticos, e ten moito que ver con esa estructura que nos pon en situacións moi complexas, como da vivenda. Outra palestra vai ser sobre os cuidados, as cuidadoras, quen está desenvolvendo esa labor. Bueno, diferentes problemáticas que teñen que ver coa cotidianidade. E logo haberá un que vai ser como máis dinámico, máis divertido, e penso que sobre todo máis actual, que é sobre activismo na xente nova, porque a xente nova moitas veces se achega ao feminismo o día 8M, o 25 de novembro, pero logo non teñen lugares onde poder desenvolver todas as cousas tan interesantes que teñen nas súas mentes, nas súas cabezas, etc. Entón, imos facer tamén un obradoiro cunha muller de 23 anos que está moi posta en todo o que ten que ver con activismo, redes sociais, etc. Entón, penso que este ciclo pois é bastante interesante, así que moitísimas gracias a María Xosé e a Asociación Alexandre Bóveda, e que sigamos traballando, e moitísimas gracias a xente que estades hoxe aquí. Xa agora dou paso a Rocío Gómez, que Rocío Gómez é unha muller que ten unha parte tamén moi activista, pero non solamente a nivel feminismo, senón con, bueno, xa estivo na Asociación de Veciños e Veciñas de... Gracias. Bueno, que é unha muller que é moi activa. A día de hoxe está estudiando na Facultade de Ciencias da Educación e ten, digamos, está desenvolvendo unha labor moi importante de sensibilización sobre o tema da vivenda, pero con unha perspectiva que ten que ver coas mulleres, sobre todo, porque como ela nos explicará, cal é o perfil de persoa que normalmente é desahuciada. Moitas veces son mulleres con cargas familiares, etc. Entón, bueno, eu non me vou dilatar máis, solamente quero darlle as gracias, porque no momento en que bueno, a verdade que foi un pouco así
pillala, eu tiña ganas de falar con ela, foi así en un bar en plan de bueno, tal, e aliei así de tal maneira. Con unha conferencia, non? El xa dixo, sí, pois, por suposto, conta comigo, agradecer todas as facilidades, que moitísimas gracias. Vale. Vale, pois eu vou continuar con isto dos agradecementos, que máis ou menos se repetiron aquí, pero vou dicir por qué, non? E é un triple agradecemento. A vos, por suposto, por acompañarnos hoxe, a Cristina pola iniciativa, e a Asociación Cultural Alexandre de Bóveda pola acolida, non? Desde Stop Desahucios levamos xa bastante tempo teimando na necesidade de incorporar a axenda feminista o acceso á vivenda desta perspectiva de xénero. Según as plataformas de afectados pola hipoteca a nivel do Estado, das persoas que acuden por primeira vez a solicitar asesoramento ou axuda, o 90% son mulleres. No caso concreto da Coruña, o 100%. E precisamos de máis espacios como este para poder visibilizar unha problemática que, aínda que está oculta, cada vez nos afecta máis. Eu creo que concordaremos todas en que as mulleres somos as máis pobres do mundo mundial. Somos as que maior impacto sufrimos das crisis económicas, a fenda salarial, menores ingresos, maior taxa de desemprego e temporalidade. Tamén somos as que maior dependencia temos de prestacións sociais. E entón a pregunta é onde e en que espazos e baixo que condicións habitan as mulleres. Entón, bueno, un pouco para ilustrar e despois facer un debate, que vos vou a pedir colaboración, así que estade atentas ao que ides ver, pois vamos a presentar unha cortometraxe que se titula Ainhoa, que é do ano 2016, é dun home que se chama Iván Sainz Prado. E Iván estaba en Alemania cando xurdiu toda a problemática dos despexos no Estado español, non? E cando volveu, estaba totalmente escandalizado, porque decía que ali, pois bueno, se non podes pagar, entregas as chaves e aí remata o proceso, non hai máis, non? E no Estado español temos o privilexio de que, bueno, pois a legislación nos permita pasar por unha época de sofrimento por riba das nosas posibilidades emocionais, que non só é o que vemos ás veces nos medios de comunicación, o que vemos é como a punta do iceberg, non? E impacta moito porque realmente son unhas imaxes moi dramáticas, pero atrás deso, e posterior a eso, hai todo un período moi longo de sufrimento e de esforzo. Entón, imos pasar xa de la curta e a ver que vos parece e despois falamos de nós. Un poquinho, sí, non? Eu molesto? Non. Bueno, entón tamén
zona de tensión. Ay, no, no veo una sopa, por favor. ¿Qué te he dicho? Por favor, ¿y tú no vas a comer? ¿Dónde vas ahora? ¿Dónde vas? ¿Dónde vas? Necesito salir. Vale, no te así que ya está, porque si te interesa un poco, acabas de salir de la tele, a ver, Lucas, estemos tranquilos. Pero que estoy tranquilo, hostia, que estoy tranquilo, joder, ¿cómo quieres que esté? ¿Eh? Si es que no sabes lo que está pasando aquí, copón, ¿no lo sabéis? Joder, ¿de dónde coño vamos a sacar el dinero para pagar esta casa? Que yo no mando dinero sin trabajar. ¿Lo vas a sacar tú? ¿Eh? Que no.
bolsita Kleenex. A curta empeza cunha imaxe na que só se ve a nai e a filla, e remata tamén con unha imaxe na que só se ve a nai e a filla. Entón, podemos pensar que foi un pesadelo ou creedes que o asasinato, e agora claro que o termo, que o asasinato do pai foi real? Digo asasinato porque de todos os suicidios, que creo que a nivel do Estado se produce un suicidio cada 12 minutos, pois de todos os suicidios que se producen, o 34% está relacionado con factores económicos. E se son factores económicos se poden resolver. Por lo tanto, non son suicidios, son asasinatos. Entón, pensades que bueno, hai unha cousa que imos ter aquí a Paula Tomé falando de saúde mental, que seguramente ela teña moita máis información, non? Os homes se suicidan máis, digamos que son máis executivos, pero se calcula que por cada suicidio que se leva a cabo hai 20 persoas que o intentan. Nós estamos aí. Eles se suicidan máis, nós o intentamos máis veces. Non o conseguimos. Entón, que pensades? Foi un pesadelo? Foi real? Porque se foi un pesadelo, os pesadelos denotan, non sei a vos, pero eu, por exemplo, pasame unha cousa, e que eu tiña unha avoa que era máis mala que as brujas malas de los cuentos que lles decir. Cada vez que sono con ela teño que facer un parón na miña vida, porque iso significa que algo non vai. Entón, un pesadelo a veces tamén denota angustia e preocupación por algo que está a acontecer. Entón, agora toca vos a vos. Que pensades? Que pasou aí? Que pude suicidar? Real, bueno, pois, se foi real, a partir deste momento, Ainhoa e a súa nai pasan a constituir unha familia monomarental. E o 50% das familias con uso adulto a cargo están en risco de pobreza e exclusión. E dese 50%, 82% son familias formadas por mulleres. Neste caso, a partir deste momento, vai iniciar unha peregrinaxe. Non se ve aquí na curta que exista familia extensa nin apoio relacional de ningún tipo. Entón, iniciará unha peregrinaxe en busca de axuda. O que veíamos era un aviso de execución hipotecaria que dá unha marxe de tempo moi pouca para poder actuar, pero seguramente o primeiro que se lle pase ou o primeiro que se lle recomende é que acuda aos servicios sociais. Pero ten unha filla. E iso está a facer, o outro día comentábamos precisamente coa concelleira de servicios sociais, que se enfadou moitísimo con nós por este tema, pero iso que está a facer que moitas mulleres non pidan axuda. É posible que ela se adicase toda a súa vida aos cuidados mentras el traballaba, co cual a súa vida laboral vai a ser moi escasa, posibilidade de percibir unha prestación por desemprego tamén, e terá que debatirse entre este medo de pedir axuda sin ter ingresos ou buscarse algo. Entón é posible que ante esa situación de pobreza e de exclusión que significa, entre outras cousas, porque hai aquí unha persoa que eu quero moitísimo e de cuxo compromiso social non podería dubidar, que un día falando destas cousas me dicía que é moi difícil, porque é moi difícil entender esta realidade, por máis que queiras empatizar, sí sabemos, coñecemos números, coñecemos datos, sí sabemos que existe, non? Pero que o que non sabemos realmente o que significa. Entonces, pobreza significa, entre outras cousas, non ter capacidade para afrontar gastos imprevistos, ter dificultade para afrontar pagos de suministros, e da vivenda,
das familias pobres, casi o 60% están dedicando un 40% dos seus ingresos a afrontar este tipo de gastos, cando que está recomendado polos expertos do Banco de España en 30, como moito, en 35. Entón é posible que, mentras ela se busca a vida e intenta mellorar a súa situación, esta rapaza pois quede, non se de soporte relacional, pois que quede ao cuidado de algún familiar ou de algún amigo, non? Ou amiga. E ela que vai facer se non atopa traballo, non? E volvemos á pregunta inicial: onde habitan as mulleres en estas situacións, non? Bueno, pois é posible que acuda e vaya vagando de casa en casa de amigos e de amigas, que ocupe sofás en casas de familiares. Hai unha cousa a nivel de familia que aí o veíamos, que era esa discusión que se produce, non? E que iso pasa. Vivimos nun estado de benestar familista que considera que a familia é un núcleo perfecto de amor, paz e armonía. E realmente non é así. Que pasa? Que ás veces os afectos ocultan ou aminoran os conflictos latentes, non? Pero cando se produce unha cousa deste tipo, pode producirse, se produce unha ruptura familiar. Hubo moitos casos, agora afortunadamente non, porque se avanzou moito na legislación, pero hubo moitos casos de rupturas familiares que venían provocadas porque os pais avalaban o piso aos fillos, non? E entón, ao final, non só perdían os fillos o piso, senón que tamén os seus pais o perdían. E nese caso, pois se produce un conflito. Se hai irmás, como se te ocurriu, pero mira en que embolado metiches a papá e a mamá, e a familia, a rede se estresa, e fai pum, e estou. Entón, é posible que ela pida axudas e se vai a topar, pois, bueno, hai pouco hubo unha... A hora de acceder á vivenda sin non ter recursos suficientes, pois o máis que pode acceder ao millor, o máis normalizado, digamos, sería unha pensión, non? Ou a un piso compartido. Hai pouco hubo unha sentencia da Audiencia Provincial de Lugo que condenaba a un caseiro a 120 euros de multa, unha barbaridade, por coaccionar a unha inquilina a manter relacións sexuais con el a cambio de facer un contrato de vivenda. Tamén vimos, se algunha de vos me ten escoitado alguna vez aquí, e en Stop tamén vimos anuncios de prensa nas que se ofrece alojamento a cambio de pagar o dereito de pernada, non? É posible tamén que entren. E tamén é posible que acabe unha enfermedade mental, que se desgaste e que teña que recurrir a algún alojamento social de media estancia ou que acabe directamente na rúa. Unha das cousas que eu quería aclarar era de que falamos cando falamos de exclusión residencial. Polo general, exclusión residencial asociámola sen fogarismo. E sen fogarismo no sentido estricto é esa imaxe estereotipada e chea de prejuizos que veíamos do home de barbas co cartón de viño rebuscando no lixo, non? Pero hai outro tipo de senfogarismo que é en sentido amplo, que é o que nos afecta a nos máis. En senfogarismo en sentido estricto, na cidade da Coruña debe de haber un 12% de mulleres. Hai un estudo moi reciente da Universidade de Barcelona que tamén cifraba un 12 e pico, as mulleres en situación de rúa, pero non as vemos. E non as vemos porque neste estudo concreto, que necesitamos máis estudos como esos, necesitamos, porque un día que escoitei decir a alguén que as mulleres somos tan pobres, que hasta sufrimos carencia de datos. Que é unha forma tamén de sacar eso á luz, non?
Bueno, pois en un 12% o 70% desas mulleres sufriran previamente violencia de xénero. Entón, non as vemos porque buscan lugares ocultos para protexerse, porque durmen ao mellor en estacións de metro, en estacións de autobús, en estacións de tren. Moitas acuden ás urxencias dos hospitales, que sabedes que é o lugar perfecto para pasar o tempo sin que ninguén te para caso, nin repare en ti. E iso é o motivo polo que non as vemos, polo que non están efectivamente non significa que non existe. E o acceso á vivenda cada día é polas condicións que decía antes, que está moi ligado aos recursos económicos, polas condicións, polas exixencias, ás veces, bueno, agora veía outro día que estaba valorando o goberno entre estas medidas así urxentes para acceso á vivenda que non se poda exixir máis que para entrar un mes de fianza e 2 mensualidades. Si temos en conta que na cidade da Coruña a media supera os 500, a media do alugueiro supera os 500 euros, eso significaría que hai que facer un desembolso inicial de 1.500. E se está a presentar como unha medida positiva, igual que se presentou no seu momento como unha medida positiva, e de certo aumentar os contratos de 3 a 5 anos. E falo de alugueiro porque o 70% dos... Bueno, o 70% a nivel do Estado dos despexos que se fixeron, que se levaron a cabo ano pasado, estaban relacionados con o impago de alugueiro. En Galicia, con nosotros, privilexio, estamos no 76%. Tamén temos o privilexio de ser a segunda comunidade en índice de suicidios, o baixo que está de primeiras Asturias. Entón, bueno, eso é o que está a acontecer, eso é o que pensamos que é urxente que se incorpore xa a axenda feminista. Sabemos todas e todas que se celebra o 25 de novembro. É o Día Internacional da Muller. Contra a violencia. É o Día Internacional contra a Violencia. Pois un día despois celebrase outro día contra a violencia. E o Día das Persoas sin Fogar. E están unidas. Estáse a utilizar pola experiencia de todos estes datos e estas cosas que vos conto son pola experiencia en stock. Estáse a utilizar a vivenda como arma de xénero, de violencia de xénero. Hai casos nos que se separa a parella, ela queda na casa cos fillos e coas fillas e el se compromete, ou ben verbalmente ou ben incluso por escrito, diante do xulgado, a afrontar os gastos da hipoteca ou a afrontar os gastos do alugueiro. Non é o primeiro caso que chega no que de repente a muller se entera de que eso non se está cubrindo porque lle chega unha orde de despexo e non podes facer nada. É moi difícil nesos casos, cando a vivenda está no nome de dous, se el se desentende, é moi difícil, e nos bancos en algún máis dunha ocasión nos teñen posto pegas, que acude a nos é a muller, nos defendemos os intereses da muller, pero a vivenda está no nome dos dous. El desaparece, se desentende, o cual a negociación é moito máis difícil de levar a cabo. E a mí hai unha cosa que me sorprende deste... Non vou a culpabilizar de nada as organizacións feministas, porque xa dixen antes que entendo perfectamente que isto non se poda visibilizar, non se visibilice, pero si cando falamos de, por exemplo, de prostitución, ou cando falamos de trata, o ligamos á feminización da pobreza, que xa é feminización da supervivencia, como é que non se está a abordar eso? Como é que eso non... Estamos, a mellor, reparando no síntoma e non vemos a causa? Iso é unha pregunta retórica que queda aí para o debate, se despois queredes comentar algo, non? Falaba antes do que significaba eso, vivir en
en situación de pobreza, non? Está baixando o índice de pobreza en homes. Neste momento está en 25%. En mulleres está incrementado, está xa nun 27%. E iso implica sufrimento, como decía antes, sufrimento psicolóxico, sufrimento físico, desempoderamento, e ao final o que reflicte é que somos triplemente víctimas. En este caso, de maltrato institucional, porque o que vemos é que é un desleixo e unha inacción tremenda para abordar estes temas. E hai unha forte interrelación a maiores entre pobreza e obesidade infantil. Si ti non tes para poder proporcionar proteínas ao teu fillo ou a tua filla, o que faz é recurrir a alimentos precocinados, porque ás veces no sitio que habitas o único que dispose con microondas, porque ás veces moitas delas tes que elixir entre utilizar a cociña para facer unha comida ou utilizar o gas para duchar ao neno ou a nena para que o día seguinte podan ir á escola en condicións saudables. Métese comida con un alto valor enerxético, pero que no fondo non son máis que calorías vacías, que o que fan é que aguanta, claro, aguanta o día, non? Pero ao final iso ten consecuencias, e as consecuencias é que agora mesmo hai un índice moi alto de rapaces e rapazas entre 2 e 17 anos que padecen obesidade e sobrepeso, que padecen diabetes, que teñen xa colesterol alto. As persoas usuarias da cociña económica poderían falar dos mesmos, porque ás veces eu son seguidora por veces da cociña económica, e aí atrás tiña unha conversa co traballador social e lle dixen que deberían de ter un pouquiño de cuidado co que saen por redes, non? A cociña económica, por exemplo, ten 2 sistemas de funcionamento. Un é a xente que vai xantar ali, e outro é familias enteiras, casi sempre sole ser a muller a que vai buscar a comida, que levan a comida para a casa, non? Bueno, pois aquilo é, non sei se teñen unha granxa de porcos ou se efectivamente hai máis chourizos que pan, pero todo chourizo. E metes de callos a un rapaz ou a unha rapaza en pleno mes de agosto a comer. Entonces, eso é o que está detrás tamén, non? Logo temos moi poucos recursos, non? Vivendas, denunciábamos tamén hai pouco na prensa a existencia de un submercado marginal de alugueiro. Non sei se vichedes estes días na prensa o tema da zapateira, dos calpóns da zapateira. Bueno, pois nos calpóns da zapateira tamén viven mulleres que non van dar a cara, que non van sair, non porque non sexa certo as condicións que se relataban na prensa, sino porque cal vai ser a alternativa. O Concello di que precintar os calpóns, aí viven máis de 40 persoas, que van facer con eles? Eso de momento non se sabe. Nos, nesta entrevista que tivemos con Llolla e na que tamén estaba a alcaldesa, dixémoslle que, bueno, que primeiro 19.000 vivendas baleiras na Coruña, nós pensamos que son menos porque moitas seguramente estén no mercado negro do aluguer, pero que habría que averiguar a quen pertenecen, por que están baleiras. É moi posible que algunhas sexan froito dos esforzos do traballo de algunhas persoas, pero que neste momento non podan afrontar a rehabilitación. Hai unha solución aí que consistiría en, vale, eu rehabilito a vivenda e ti a cambio macedes durante un tempo nas vai buscar. Non sabemos que vai pasar con eso. A Xunta de Galicia, bueno, sabemos que hai unha única promoción que hai, vai a ser no climático, que van ser 40 vivendas. A cidade da Coruña hai 2.000 persoas inscritas no Instituto Galego de Vivenda solo demandando vivenda pública.
E logo hai outra posibilidade que se está a facer neste momento en cidades como Valencia ou Barcelona, pero que depende tamén da normativa autonómica, que consiste en negociar coa Sareb, o Banco Mal, ou coas inmobiliarias que teñen os bancos, para que efectivamente ponen a disposición das persoas ese tipo de vivendas. Que é quen as ten que ter. Ten que ter esas vivendas somos as persoas, non o mercado. E isto un pouco así, a grosso modo, o panorama que hai, non? Respecto ás prestacións sociais que vos dicía antes, nas que Galicia tamén ten o privilexio de ser a segunda comunidade con prestacións máis baixas, a risca equivale a 404 euros ao mes, e con eso se supón que xa podes facer fronte a gastos de vivenda, suministros, manutención e roupa, pois se calcula que somente un 7,5% das persoas que están baixo a línea da pobreza teñen ese tipo de prestación. E iso por qué? Pois porque moitas veces se pon a burocracia por riba das necesidades das persoas. E entón, esta muller, cando vaya a solicitar unha prestación, no caso de que se atreva, o tema da filla e tal, pois vai a ter que cubrir algo así como 20 formularios, cada un dunha institución e dunha administración, no caso de que teña capacidade. Hai moita xente que non ten capacidade para poder interpretar todo eso que te exixen, que te piden. Despois deso, bueno, primeiro pides cita, despois aos 3 meses tes a primeira entrevista coa traballadora social, aí te dan toda a documentación, pasan outros 3 meses hasta a seguinte cita para entregala, e despois xa cando chega a xunta, pois, 24. En total, pode pasar tranquilamente un ano sin ingresos. Non, bueno, sí, agora sí que quería comentar algo, non? O que volver ao tema dos enfogarismos en sentido amplio, non? En sentido amplio, porque ese enfogarismo, eso que reflexa é unha idea androcéntrica, patriarcal, que tamén é a que, digamos, que condiciona o tipo de equipamentos sociais que hai para este tipo de persoas, non? Nos pensamos que, precisamente polo que decía antes, de que o 70% das mulleres que están en situación de rúa sufriron previamente malos tratos, entendemos que debe haber equipamentos específicos para mulleres, porque se xa veñen dun entorno hostil, ter que compartir baños ou espazos con homes, pois para elas eso supón unha quebra emocional tan forte que ás veces fan que non acudan, que prefiran, pois eso, ir ás urxencias, pasar moitas delas a noite camiñando e o día dormindo, polas propias características destos equipamentos, non? En sentido amplio, sen propiedade de vivenda, vivendas con deficiencias de construcción, estado ruinoso, sin suministros e instalacións acaídas que podan permitir un mínimo de salubridade e de higiene, humedades, frío, ansiedade, barreiras arquitectónicas e amoreamento. En moitas destas vivendas que están no mercado mergullado conviven persoas moi diversas, con intereses moi diferentes, e para as mulleres significa pois verse obrigadas a unha convivencia forzada con estranos nas que tens que compartir xa prácticamente o último reducto que te queda da dignidade, que é a intimidade. Vou vos decir así alguna deste estudo que comentaba de Barcelona, algo que comentaban así unha testemunha que está ligado con outra, non? Unha testemunha dicía: vivir na rúa é como vivir co maltratador na casa.
E outra testemunha, despois de ter denunciado ao ex por maltrato, despois de ter acabado na rúa, volveu comer. Volveu porque dixo que antes de estar na rúa, expoñéndose a ser apalizada e violada todas as noites por desconhecidos, prefería voltar co coñecido e que o fixera na casa. Isto era o que, por eso decimos que nos parece tan urxente abordar este tema, non? E visibilizado tamén. Vou parar un momento, vou beber un poquinho de agua, e ide dándolle voltas, porque sí que me gustaría xa a partir de ahora empezáramos a comentar. Sí. Sí, me lo poñer. Ah, perfecto. Ao final hai no. Tamén está en castelán, pero bueno, temos que falar con Isabel. Yo tan solo quería hacer un apunte que a tener en cuenta que no se ha hablado aquí en esta conferencia, mi nombre es Cristina, y bueno, pues que también aparte de la violencia de género hay casos en los que se tienen, o sea, esos sufrimientos los padecen gente en situación de violencia doméstica, ¿vale? Que tampoco se habla de eso. Entonces hay mujeres que están sufriendo violencia doméstica, ya no solo violencia de género por sus parejas, sino pues por sus familiares, porque son personas que están a cargo de familiares, que están bajo la tutela o la potestad de sus familiares, y esos familiares ejercen violencia doméstica contra esas personas, esas mujeres. ¿Vale? Entonces también habría que tener en cuenta que eso existe y es muy difícil demostrar, ya es difícil demostrar la violencia de género, pues es más difícil todavía el tema de la violencia doméstica, que es un tema que se tiene muy solapado, se tiene muy oculto por el sistema en general, y creo que también habría que tenerlo en cuenta y sacarlo a relucir, porque esas mujeres sufren la misma problemática. Hemos tido algún caso de bueno, pues pode ser unha manifestación desa violencia intrafamiliar. Hemos tido algún caso tamén de mulleres que desafizadas pola súa propia familia. Sí, por eso lo digo. Yo conozco casos, estoy muy vinculada con ese tipo de personas y creo que es pues también bastante grave porque claro, se habla mucho de la violencia de género, pero no se habla de la violencia doméstica y eso existe también. ¿Puedo hacer una pregunta respecto a eso? Cuando estás hablando de la violencia doméstica o intrafamiliar, normalmente ¿quién ejerce esa violencia? ¿Figuras masculinas o femeninas? Los que yo conozco personalmente, figuras masculinas. Claro, é que cando falamos, por exemplo, do tema das cuidadoras, cuidados, etc., son mulleres que están, o sea, que son víctimas de violencia por parte das figuras masculinas, un tío, un irmán, etc. Entón, eso é violencia de xénero, porque, por exemplo, esas mesmas personas non exercen esa violencia, por exemplo, co irmán, na cuidadora. Totalmente de acuerdo. Entón, a cuestión é que, cando falamos de violencia machista, teríamos que ampliar non solamente a parella, exparella, senón amplitude tamén da familia, porque dentro da familia, o que ti estás dicindo, o sea, as cuidadoras, por exemplo, as nais, fillas, irmás, etc., son víctimas desa violencia, pero normalmente por figuras masculinas. Y es que el problema as coidadas, por exemplo, as mulleres coidadas non suelen ser violentas. Sí, totalmente, pero es que el problema es que aún encima, cuando tú acudes a la justicia en estas situaciones, se solapa el tema de violencia de género con violencia intrafamiliar, con lo cual no se tiene en cuenta eso. Y hasta las propias sentencias y todo eso son, pues, te excluye. O sea, el sistema te excluye cuando eres una persona afectada por este tipo de violencia, porque no sabe el sistema dónde meterte tampoco. La propia ley, si en violencia de género o en violencia intrafamiliar. Y el tratamiento es distinto. Sí, y las consecuencias son diferentes. Entonces eso a mí me parece muy grave y me gustaría destacarlo. Nada. Mira, hai unha persona que quere falar. Sí, ben, ainda que non entrou na exposición de Xío, o sea, este tema, pero como é a primeira vez que asisto con unha conferencia específica sobre el tema de mulleres, non me resisto a calar. Pode ser que é o atávio, pero non o é, porque o hino a rapaces novos
en plan machista e as rapazas novas en plan sufridor. Vamos a ver. Si un home se deita con moitas mulleres, é un tío moi macho, é moi home. Unha muller se deita con varios homes, é unha puta, con perdón da verba. Ese é un dos motivos polos que tamén hai menos mulleres en situación de rúa e polos que as vemos menos, non? Porque unha muller fai de todo antes de se converter nunha mujer de la calle. Xa sabemos o que hai detrás disso, non? E o que comentas da xente nova, a verdade é que sí que creo que Cristian pode afondar un pouco máis en isto, non? Pero sí que é certo que é moi preocupante, porque de feito creo que están medrando as denuncias a partir de 23 anos ou unha cousa así. Estamos vendo casos de rapazas moi novas que están sendo asasinadas por as súas parellas. Algo máis debemos de facer sobre? Non só por parece, por pandillas que coñen unha rapaza de 13 anos a violan todos, maltratan e alguna acaba de morta. Si podes ampliar o de por que evitan ir aos servizos sociais a muller protagonista, porque que pasaría se fose? A ver, o que di a lei para todas e para todos é que en situacións problemáticas o que prima é o interés superior do menor. Un menor ten que ir á escola, polo tanto ten que ter libros de texto. María José comentábame hai uns anos e tal que estaba escandalizada por primeira vez despois dunha trayectoria docente moi longa, estaba topándose con nais que non podían afrontar os gastos dos libros de texto. Un rapaz ou unha rapaza ten que ter unhas condicións mínimas de habitabilidade, de salubridade. Entón, cando eso non acontece, non é que os servizos sociais se adiquen a secuestrar nenos e nenas. Pode haber casos de negligencia, pode haber casos de prexuízo, pero certamente hai que proteger a ese neno e a esa nena, non? E no primeiro no que reparamos é no material. O emocional queda aí como en segunda parte, que tamén se debería valorar, non? E polo que eu sei, ante casos como estos sempre se procura que quede no núcleo familiar. Pero ese medo existe porque é posible que acaben en centro de acollido. Se me falase dos suicidios económicos, eu penso que hai suicidios económicos, claro que hai, pero tamén hai moito suicidio psicológico. E hai moito suicidio que é un pouco mistura de todo, o sea, en que se dan situacións económicas, situacións psicológicas que llevan ao suicidio. Había unha man levantada antes. Eu creo que me parece unha punta. A cantidade de pisos que hai nos campos, en el campus e tal. Sí, o Concello, a Xunta, non pode haber, non sei se mercados, non sei se se pode decir unha cosa así, porque a mellor é unha barbaridade, non? Pero sí conseguir que eses pisos facerlos da cidade, pois o mesmo que fixeron en Suiza, que tenon feito moitos sitios de Europa. Eu estive traballando moitos anos en Suiza e había pisos da cidade. Cando digo da cidade era da cidade. E ti, según o que ganabas, ti pagabas. E estaba super bien planteado. Flipei. Estou falando de 30 anos. Eu, se ides así bueno, xa hai como un eslogan, non? Que nos utilizamos moito, dirixido precisamente aos gobernantes, non? Que si se puede, pero se quiere. Claro que se pode. Vou vos comentar agora o que van facer o que está previsto en Coruña, nun principio,
por a información que temos do goberno municipal, é ceder solo municipal a cooperativas, a cooperativistas de vivenda, para que hazlo tú mismo, pero eso tampouco vai a solucionar nada, non? Porque se non dispós de 1.500 euros para entrar nun aluguer, vais ter cartos para afrontar a construcción, porque o chan cede, claro, o sea, cesión de uso durante X tempo, pero quen aborda, quen vai a ter cartos para eso? Ou axudas da Xunta de Galicia que se daban recientemente a menores de 35 anos para mercar. Pero vamos a ver, pero en que planeta estratosférico estamos a vivir? Cal é o salario que cobra a xente menor de 35 anos? Sí, espera, non, simplemente enlazando porque dixo que van a facer en Berlín a partir de febreiro. A partir de febreiro, Berlín, vai haber como 2 ou 3 fases, non? A primeira fase vaise conxelar o aluguer, o prezo do aluguer, en alrededor de 2 millóns de vivendas. Vaise conxelar temporalmente, non? Por certo, o precio medio do sol, do metro cuadrado en Berlín, é de 9,80 euros. Aquí, como sempre, 14 euros. Entón, un precio medio metro cuadrado de 9,80 euros en Berlín, van tomar esa medida. Van paralizar temporalmente as subidas. E logo, nunha segunda fase, se prevé unha baixa generalizada xa do prezo do alugueiro, de tal xeito que os propietarios, que é o cargo que tamén está a acontecer, os propietarios non podan cobrar un alugueiro máis alto do que pagaban os anteriores arrendatarios. E a partir do 2022, non se vai a poder subir máis un 1,3 respecto de ilusión. Claro que se pode, claro que se pode, pero que non hai igualdade. A ver como digo suavemente. Primeiro, o tema do alquiler, o que dixo a señora, tal cual, se fai por lei, asunto concluído. O tema da dación en pago, el sí se puede. No sé por qué das a cabeza, es decir, el sí se puede. ¿Cómo llegó Pablo Iglesias a...? Yo me identifico como votante de BNG y también de Pablo. A mí pregúntame polo BNG, por Pablo non. Bueno, eso sí, eu non teño ningún problema. É que non teño información. Eu non teño ningún problema. Eu quero dicir que agora vai haber uns presupostos xerais do Estado. Simplemente, dación en pago ou non hai presuposto. Se acabou o problema. Dáballe a cabeza co tema da dación pero en hai, pago. está BNG, é un voto imprescindible. Dación en pago ou non hai. Sí, pero a ver se agora vai ser toda a política de vivenda do Estado responsabilidade do BNG. Non, hai un voto que é fundamental. Consideramos un problema grave, sí ou non? Mira, eu pediría ao BNG que o voto fundamental ou utilicen outras cousas para abolir o emprego. Solamente eso, se considera un problema fundamental, sí ou non? Eu entendo que sí, pero non estou aquí representando ao BNG. Dáballe a cabeza ao tema No, pero que me refiero que estamos falando como que isto, a mí me dá a impresión que a izquierda non estamos sendo responsables co problema. Incluso estamos agudizando. Me parece un fraude si se puede. ¿Entiendes? Les tenía que caer la cara de vergüenza. Llegar allí con el sí se puede y pasar del tema de la dación en pago. Pero, mira, colocar a marea está por ali pola Praza do Humor. Eu si queres te acompaño. A mí non me pesa. O da dación en pago. O que ti dis da dación en pago dáballe a cabeza porque eu non estou moi de acordo con o cual. Pero é unha opinión personal, é unha opinión personal porque ao final perdes a vivenda e non estou de acordo con que a xente teña que deixar a súa vivenda cando hai medidas e cartos a esgallas se lles dá a gana, se queren, poden. Eu non estou utilizando, cando eu facía referencia a ese eslogan de si se puede, pero non me estaba identificando para nada con... No, pero que a cuestión é o tema da dación en pago, vale, ti dices que non é unha sería unha cuestión cosa matizar, fundamental. pero é un problema persoal meu. É un problema, seguramente, eu non sei non sei o que coñeces deste asunto.
Pero a gravedade fundamental de unha persoa que non pode pagar a hipoteca é esa. E logo hai varias cousas que foron xurdindo. Por empezar por esta final, Jorquera leva fora do Parlamento Español, bueno, non sei que decir ben, pero uns 8 anos, non? E xa levou ali ao Parlamento, a cuestión da dación en pago. Entón, eu sí que te entendo, estaría máis por tal, pero sí que creo que cando menos, aí che queda a casa, non sei que farei da miña vida, pero non debo nada, non? Entón, cando menos esa cuestión, así que é ben decir ya que poidamos no seu momento. Mirade, eu, de verdade, os concellos a nivel municipal ou a nivel do goberno da Xunta teñen que ter vivenda, non sei se é suficiente, pero logo moitísimo máis ampla. E onde está esa vivenda que decías ti? Na Sareb. E que ademais non é aquilo, os bancos vamos dar esas vivendas, pero é que se las pagamos 60.000 millóns de euros, que non temos ni idea de que quere decir 60.000 millóns. Os orzamentos da Xunta son 10.000 millóns, é dicir, todo o que gasta a Xunta en todo, en sanidade, en educación, en todo, durante 6 anos, lle dimos aos bancos, que menos que se xirde que iso que eles echaban banco malo, como se houbera algún banco bo, que ese banco malo, esas vivendas sexan das administracións. Se os concellos ou a administración ten vivendas, non só se soluciona, non, seguramente, vamos, nin de longe para todo o mundo, pero se soluciona para moita xente, sobre todo, que era o exemplo que ti decías, eu decía, moito de Austria, e da agora, nós temos un fillo de uns amigos, foi estudar a Austria, e ali a vivenda que non hai, logo o nivel de vida, bueno, vivir ali faz imposible, pero a vivenda non. Por qué? Porque todos eses pisos en aluguer que son das administracións serven para regular o mercado. Os prezos sexan outros. Entón a solución ten que vir por aquí, por aí. E logo todo o que ten que ver co control dos precios dos alugueres. Oxe, que por a mañá miraba un minuto a prensa e digo, o Banco de España, e como se fora unha noticia, de verdade que xa non sabes que va. O Banco de España é contrario á subida do salario mínimo. No, home, por favor, as pensións públicas e a controlarnos, claro, entón saibamos moi ben cal é o noso enemigo e movámonos, e desde logo vai a ser nos dous lados. Vai a ser a hora de votar, que teníamos aquí, e vai a ser na rúa, Pobre de nós se queremos que todos amañan votando, pero pobre de nós se non somos capaces tamén, bueno, porque o tema está no Parlamento. O tema está no Parlamento, está gobernando a izquierda, está gobernando o PSOE. Eso que estás dicindo ti, a Sareb é pública. Pois é simplemente obligalo a que faga eso, punto. Joder, está no Parlamento. Só unha cuestión que me quedou aí. E logo escoitar a xente que sabe. Mirade, por primeira vez, este ano nos orzamentos do Concello se vai a levar, e tío falabas antes, unha petición do BNG, que as persoas que están nunha vivenda de propiedade municipal non teñan que pagar o mínimo. Pero son, é que creo que son 40.000 euros, se son... É dicir, os orzamentos do Concello andan por encima dos 240 millóns de euros. Son 40.000 euros para o Concello, e lle facían a unha persona que vive con 400 euros, que ten que pagarlle o Concello que teña que pagar un mínimo. O sea, pasa forrando cada mes, e nada, bueno, non sei que vimos situacións terribles no momento en que o IBI subeu casi nada, porque unha xente, bueno, sabemos todos como se vive, cando vives o Concello era non querer, pois por primeira vez, como ademais, así o día será a lei, son os propietarios que pagan o IBI. Que pode pagar a persoa que arrenda, sí, pero se decide contigo de igual a igual. Aí non había unha situación de igualdade entre un concello e unha persona. Entón hai que escoitar a xente. Eu creo que o que veces non se fai. Mira, ollo co que ven aí. Hoxe creo que era Nadia Calviño, que non sei se é ministra de Economía ou algo así. Pois ela estaba en contra de regular o prezo dos alugueiros. Imos ter que sair a rúa. En canto a Sareb, o preto do 50% da Sareb está participado polo Estado, o resto son bancos. Bueno, pois a propia Sareb está pedindo, la de compra ahora, vamos a hacer de pago. Está pedindo que sexa o Estado, e o está utilizando, é dicir, bueno, para solucionar este tema, que o Estado merque a Sareb e que
poña esas vivendas a disposición de, o sea que volveríamos a pagar outra vez. E a cuestión que decías do IBI, que tivemos algún caso tamén e tivemos lo que pelexar, xa non é só que repercuta no inquilino, que non debería de ser, non? É que cando é o propietario que non pode afrontar, que non podes afrontar, porque ao mellor tes un salario que ni siquiera te pode permitir afrontar o pago da hipoteca, e tes débedas coa administración local, non tes dereito a ninguna axuda de emerxencia. No momento no que salta que tes unha débeda, ou por IBI, ou ao mellor non sei se ou por unha multa de tráfico ou algo así, mentras non a pagues, non podes acceder a unha axuda de emerxencia. Perdón, había unha secas de comedor dos colexios. Perdón, había unha má de que fai baixo. Perdón, a ver. Me poñer seria. A ver, é que hai unha má de que fai un rato. Verá un pouquiño máis, Digo, teño tantas cousas para decir e tan desorganizadas que non sei por onde empezar. Pero bueno, hai unha cousa, o sea, hai unha cousa que hai unha parte do Estado que está ben organizado, que sei que ten moi bons salarios e tal, que se pode pagar un salario mínimo de 900 euros e todo está moi regulado e tal, e esa parte do Estado impide que se poda organizar unha economía máis informal de subsistencia, que se permita, se eu quero montar na miña casa un puesto de rosquillas, o Estado non me vai permitir porque me vai a poñer as normativas de sanidade, etcétera. Entonces eso fai que a xente, pois, se teña que comer nos niveis de precariedade moito máis grandes, o sea, hai unha brecha moi grande entre o Estado e a xente que vive en precariedade. Eso que, bueno, deixa aí despois que quero decir que por unha parte pides o salario mínimo a 900 euros, pero aumenta a xente que podería vivir se non tivese que pagar certas cuotas, o sea, unhas cuotas máis elevadas, o sea, é como que un estándar moi alto do Estado impide que outra parte da economía se poda desarrollar a curto. Entón, eso é unha cousa, non sei se me expliquei ben ou non sei se teria que explicar para desarrollarlo. Despois outra cousa que te fala da Sareb, eu creo que o problema máis que a vivenda é como está a economía, o sea, a vivenda é un problema, pero é como funciona a economía, que a idea principal é a propiedade privada. Por que o Estado non cede as vivendas, por que fan a Sareb en lugar de pagarlle os propietarios e que os propietarios despois se encargasen de gestionar a devolución dos cargos do Estado? Pois porque estaba defendendo o principio da lei de propiedade privada en torno a todo o cal se articula toda a economía. Que pasa? Que ao final non se pagou. Entón, que pasa? Que se agora a Sareb, o sea, como vas a dar unhos pisos a xente ou vas a ceder unhos pisos a xente a que se lle quitou previamente, non? O sea, por eso creo que non creo que estén moi de acordo en que o Estado o sea, por eso se fala de mercarlle outra vez os cartos a Sareb, non entre si como eso. Eso lo deixo aí. E, bueno, que me agora sí que pode. Sí. Non é que falabas ti desa xente, hai xente, estamos vivindo nos colexios que os nenos non poden comer no cole e solamente tiñan esa comida ao mediodía e non poden porque non teñen a beca escolar, porque teñen unha débeda o concello, unha débeda que pode ser unha multa, ou que pode ser do IBI, que pode ser de calquer cousa, está se dando nenos que teñen que ir a comer a súa casa e non teñen que comer na súa casa, ou que comer nada. Eu creo que, bueno, que está aí un pouco o debate dentro do que é a Corporación Municipal de reformar as ordenanzas fiscais precisamente para poder evitar eso, non? Nós pedimos, xa hai tempo, por estes casos que tiñamos, de que era xente que non podía acceder á axuda por
ter debedas pendentes. Entendemos que, no caso de familias especialmente vulnerables, pois se ten que artellar outro xeito, por non dicir xa con donación de deuda que xa bastante sufre. Pero, bueno, despois, o problema é cando se decide convertir a vivenda en mercadería, e non ten de agora. En Galicia tamén tivemos o privilexio de ter había un ministro de vivenda do dictador, que é xenocida, que parece ser que non se lle pode chamar xenocida, ou se chama, un ministro de vivenda que foi en 1959, decía que prefería un país de propietarios que de proletarios. A partir de aí, a partir dos anos 60, e non só en España, porque despois, no 73, Pinochet tamén decía que prefería un país de emprendedores que de perdedores. Margaret Thatcher tamén fixo as súas coa vivenda, criminalizando os barrios obreiros porque interesaba dispersar e disgregar, e van a matar con esa solidariedade que fixo que, por exemplo, a nivel de España, en Galicia sabemos ben, moita xente puidera sobrevivir ás consecuencias da guerra civil, porque había unhas redes fortes, solidarias nos barrios. A partir de aí, dos anos 60, todas as políticas que se fixeron de vivenda foron destinadas a convertir a vivenda nunha mercadoría. Foron destinadas a fomentar a propiedade, non o alugueiro. E daqueles lodos, pois, veñen estos bancos que temos. Quen foi o ministro da vivenda galega nos anos 50? Non, díxeno por Franco. En 1959, non me lembro agora exactamente do nome do ministro, pero presentando unha lei sobre vivenda precisamente dixo esa cosa. Bueno, temos que ir rematando porque ainda temos que ver o vídeo, pero alguna intervención máis? Unha cosa máis que me quería decir era que, claro, que agora, que pasa? Que non hai unha... O sea, antes se comentaba que rapaces de 35 anos cobran, non sei que. Pero hai moitos rapaces de 35 anos que cobran moitísimo máis do que non cobraré eu nunca da miña vida, que traballan no sector das TICs. Entonces, eu creo que as propostas que fai o Consello de Vivenda Cooperativa están enfocadas a xente que xa se pode permitir a acceso a vivenda. O problema somos as persoas que estamos debaixo desa brecha de non ter unha economía popular e a nos que non nos facilitan o acceso a vivenda. E despois outra cosa que hai, o problema que fixo, o principal problema que hai é precisamente o emprego. E que pasa cal é o problema? O sea, o Estado ten moitos gastos, necesita unha fonte de ingresos, e o turismo é unha gran fonte de ingresos. Agora mesmo non é como se destruiu todo o tecido que había de tecido económico, de industria, se cargaron tamén os hospitales. Acabas en la calle, huyendo del machismo. Allí todo lo que encuentras, te encuentras con lo mismo en la calle y en la casa todo. O sea, se destruiu o tecido económico que había. Entón, agora, o tecido económico que hai, é un pouco, hai unha parte que sigue sendo sólida, pero hai outra parte que sigue sendo cruz. O problema agora, o sea, se vas polas rúas, hai unha cantidad de inmobiliarias que alucinas. E, claro, e cal é a demanda, o sea, porque agora mesmo pois é unha fonte de ingresos moi segura, o sea, se fala de non sei cantas persoas hai en Coruña, pero o que se pode garantizar é que hai unha cantidad de pisos compartidos por xente que ten máis ou menos a miña idade, moitas persoas, pero tamén moitos homes. E é xente que pode ter a súa familia, pode ter o seu traballo en outro sitio, pero tamén que lo ten como forma de vivenda permanente. Entón, pues bueno, que quería eso. Mira, isto que dice onte mesmo, buscar unha nota, veía nun xornal que hai moita xente que está investindo en vivenda para dedicar ao alugueiro, non? Bueno, pois no
no caso concreto da cidade da Coruña, a rentabilidade está nun 4,8. É 12 veces superior a rentabilidade que daría destinar unha vivenda a aluguer que os bonos do Estado a 10 anos. Ese é o motivo tamén de que moita xente este a investir e a especular aí, non? Antes de poñer isto... Estaba... Carmen. Para Carmen, non pregunta tú. Vale, nada. Antes deste pequeno agasallo que resume un pouco o que eu intentei transmitirvos hoxe aquí, vou pedir un favorciño, a ver se é posible, non? Neste xornal innombrable que todos e todas coñecemos, adoitan a sair todos os días uns pisos fantásticos en alugueiro por 340 euros, 650 euros. Pertenecen todos á mesma inmobiliaria, o tipo de anuncio o mesmo, non? Piso recién pintado, amueblado, soleado. Chamado, por curiosidade, chamade un día para ver na plaza de Santa Catarina. Chamade que non o coñezades un día e preguntade polas condicións. E o periódico non fala? Marco, descansa. E logo hai outro anuncio que sae na Opinión, que tamén se alquilan habitaciones en piso compartido con derecho a cocina, televisión e tal. Faced a prueba, chamade algún día e preguntade que xente vive nesa vivenda. Que tipo de perfil. Con esa señora, e esa señora me fai ela e o fai. Non o digas, non fagas a cosa, porque entón non facemos activismo e despoisima que ven para o mes que ven non pasa nada. Non, que eu sei, é unha pregunta retórica, o que quero é que o fagamos para ver tamén un pouco como está. Mira, cando este fin de semana xa temos a tarde ocupada, chamando. Bueno, antes, primeiro vemos o vídeo e logo despedimos. Sí. Vale. Cambia el escenario, acosada, sin llorada, agredida y maltratada. En las calles y en las casas en que les necesitamos, solo quiere nuestro oído fajica contemplado. No duermas sola en tu saco, a cambio de un trabajito. Yo te lo dejo un rato. En la calle las mujeres nos ponemos un disfraz, chicamada todo el rato, insumisas y obedientes. Dormimos siempre alertas por lo que pueda pasar. Piensan que somos objetos que todos pueden usar. No soy una golfa, no soy una loca, soy superviviente. Una mujer valiente y una mujer valiente. Los albergues a las mujeres nos hacen el pastelillo. Que ha llegado una nueva, a ver quién se la queda. Un día un machito se coló en mi habitación, sin palabras, con su fuerza contra mí se restragó. Me manchó mi camiseta más querida y me dio 20 euros sin ningún remordimiento. Cuando le pillé en la calle le planté cara al carrillo, se me asaltó el muy machito. Pequeños trabajando, cuidando un vegetolio. Un día muy mamón se plantó en mi habitación. Déjeme tranquila, este es mi espacio. Yo le respondí, váyase usted para abajo. Otro día le bañaba, el viejito me encerraba. Él me dijo, aliviame, yo le dije, no. Y tú mismo con tu mano tienes pues la solución. En la calle y en las casas, al machismo, guerra, guerra. Al machismo, guerra, guerra. Al machismo, guerra, guerra. Que no seamos todos, que no seamos 200, que estemos todas juntas al 100%. ¡Al 100%! ¡Al 100%! Denúnciate, dicen, denúnciate, claman. He denunciado y denunciado y no es un buen trago. Que te ríen en la cara, ridiculizan tu aspecto y de propina te la llevas. Algo habrás hecho. Si tienes pareja, los demás sí te respetan, porque ya tienes dueño que te pasea. Y compartir la calle y renunciar a ayuda y recibir
ironía. Tantos malos momentos en mi cabeza no borro, tantos huecos en mi vida que he dejado perder, tantos huecos en mi memoria que ha dejado este hombre en mi historia. No soy una golfa, no soy una loca. Soy superviviente. Y una mujer valiente. Y una mujer valiente. En la calle, en la casa. Anarquismo, guerra, guerra. Anarquismo, guerra, guerra. Anarquismo, guerra, guerra. Que no seamos dos, que no seamos 200. Seamos todas juntas al 100%. Al 100%. Al 100%. No a la violencia, sí a la colaboración. Y una mujer valiente. Y una mujer valiente. Estamos en machismo y luego está. Entón, que pasa? Que se ahora a Sareb, o sea, como vas a dar unos pisos a xente ou vas a ceder unos pisos a xente a que se lle quitó previamente, non? O sea, por eso creo que non creo que estén moi de acordo en que o Estado, o sea, por eso se fala de mercade outra vez os cartos a Sareb, non entre si, como eso. Eso lo deixo aí. Y bueno, ¿quién me quiere? Agora sí que pode. Sí. Non é que falabas ti desa xente, hai xente, estamos vivindo nos colexios que os nenos non poden comer no cole e solamente tiñan esa comida ao mediodía e non poden porque non teñen a beca escolar, porque teñen unha débeda o Concello, unha débeda que pode ser unha multa, ou que pode ser do IBI, que pode ser de calquer cousa, estáse dando nenos que teñen que ir a comer a súa casa e non teñen que comer na súa casa, ou que comer nada. Eu creo que, bueno, que está aí un pouco o debate dentro do que é a Corporación Municipal de reformar as ordenanzas fiscais precisamente para poder evitar eso, non? Nós pedimos, xa hai tempo, por estes casos que tiñamos de que era xente que non podía acceder a unha axuda por ter debedas pendentes. Entendemos que no caso de familias especialmente vulnerables, pois se ten que artellar outro xeito, por non decir xa con donación de deuda que xa bastante sufre, non? Pero bueno, despois, o problema é cando se decide convertir a vivenda en mercadoría, e non ten de agora. En Galicia tamén tivemos o privilexio de ter había un ministro de vivenda do dictador, que xenocida, que parece ser que non se pode chamar xenocida, ou se chama, un ministro de vivenda que foi en 1959, decía que prefería un país de propietarios que de proletarios. A partir de aí, a partir dos anos 60, e non só en España, porque despois, no 73, Pinochet tamén decía que prefería un país de emprendedores que de perdedores, Margaret Thatcher tamén fixo as súas coa vivenda, criminalizando os barrios obreiros porque interesaba dispersar e disgregar, e van matar con esa solidariedade que fixo que, por exemplo, a nivel de España, en Galicia sabemos ben, moita xente puidera sobrevivir ás consecuencias da guerra civil, porque había unhas redes fortes, solidarias nos barrios. A partir de aí, dos anos 60, todas as políticas que se fixeron de vivenda foron destinadas a convertir a vivenda nunha mercadoría. Foron destinadas a fomentar a propiedade, non o alugueiro. E daqueles lodos, pois, veñen estos bancos que temos. Pois, quen foi o ministro da vivenda galego nos anos 50? Non, díxeno por Franco. En 1959, non me lembro agora exactamente do nome do ministro, pero presentando unha lei sobre vivenda precisamente dixo esa cosa. Bueno, temos que ir rematando porque ainda temos que ver o vídeo, pero algunha intervención máis? Una cosa máis que me quería decir era que, claro, que ahora, que pasa? Que non hai unha, o sea, antes se comentaba que rapaces de 35 anos cobran, non sei que, pero hai moitos rapaces de 35 anos que cobran moitísimo
allí que lo que encuentras, te encuentras con lo mismo en la calle y en la casa solo. O sea, se destruyó o tejido económico que había. Entón, agora, o tejido económico que hai, pois é un pouco, hai unha parte que sigue sendo sólida, pero hai outra parte que sigue sendo cruz. O problema agora, o sea, se vas polas rúas, hai unha cantidad de inmobiliarias que alucinas. E, claro, e cale a demanda, o sea, porque agora mismo pois é unha fonte de ingresos moi segura, o sea, se fala de non sei cantas persoas hai en Coruña, pero o que isto podo garantizar é que hai unha cantidad de pisos compartidos por xente que ten máis ou menos a miña idade, moitas persoas, pero tamén moitos homes. E é xente que pode ter a súa familia, pode ter o seu traballo en outro sitio, pero tamén que lo ten como forma de vivenda permanente. Entón, pues bueno, que diga eso. Mira, isto que dice onte mesmo, buscar unha nota, veía nun xornal que hai moita xente que está investindo en vivenda para dedicar ao alugueiro, non? Bueno, pois, no caso concreto da cidade da Coruña, a rentabilidade está nun 4,8. É 12 veces superior a rentabilidade que daría destinar unha vivenda a aluguer que os bonos do Estado a 10 anos. Ese é o motivo tamén de que moita xente este a investir e a especular aí, non? Antes de poñer isto... Estaba... Carmen. Carmen, non me preguntan tú. Vale, nada. Antes deste pequeno agasallo que resume un pouco o que eu intentei transmitirvos hoxe aquí, vou pedir un favorciño, a ver se é posible, non? Neste xornal innombrable que todos e todas coñecemos, adoitan a sair todos os días uns pisos fantásticos en alugueiro por 340 euros, 650 euros. Pertenecen todos á mesma inmobiliaria, o tipo de anuncio é o mesmo, non? Piso recién pintado, amueblado, soleado. Chamade, por curiosidade, chamade un día e para ver na plaza de Santa Catarina. Chamade que non o coñezades un día e preguntade polas condicións. E o periódico non vai? Descansa. E logo hai outro anuncio que sae na Opinión, que tamén de se alquilan habitaciones en piso compartido con derecho a cocina, televisión e tal. Faced a prueba, chamade algún día e preguntade que xente vive nesa vivenda, que tipo de perfil. Con esa señora, e esa señora me fai, bueno, que fai ela e o fai. Non o digas, non fagas a cosa, porque entón non facemos activismo e despois a que ven para o mes que ven non pasa nada. Non, que eu sei, é unha pregunta retórica, o que quero é que o fagamos para ver tamén un pouco como está. Mira, cando este fin de semana xa temos a tarde ocupada, chamando. Bueno, antes, primeiro vemos o vídeo e logo despedimos. Sí. Vale. Cambia el escenario, acosada, sin llorada, agredida y maltratada. En las calles y en las casas en que les necesitamos, solo quiere nuestro ello mágica contemplado. No duerma sola en su saco, a cambio de un trabajito. Yo te protejo un rato. En la calle las mujeres nos ponemos un disfraz, chicamada todo el rato, ni sumisas ni obedientes. Dormimos siempre alertas por lo que pueda pasar. Piensan que somos objetos que todos pueden usar. No soy una golfa, no soy una loca, soy superviviente. Una mujer valiente y una mujer valiente. Los albergues a las mujeres nos hacen el pastelillo. Que ha llegado una nueva, a ver quién se la queda. Un día un machito se coló en mi habitación, sin palabras, con su fuerza contra mí se restragó. Me manchó mi camiseta, mi camiseta.
trabajando cuidando un vegetorio. Un día muy mamón se plantó en mi habitación. Déjeme tranquila, este es mi espacio. Yo le respondí, váyase usted para abajo. Otro día le bañaba, el viejito me encerraba. Él me dijo, aliviame, yo le dije, no. Y tú mismo con tu mano tienes pues la solución. En la calle y en la casa, al machismo, guerra, guerra. Al machismo, guerra, guerra. Al machismo, guerra, guerra. Pero no seamos dos, que no seamos 200, que estemos todas juntas al 100%. Al 100%. Al 100%. Denúnciate, dicen, denúnciate, claman. He denunciado y denunciado y no es un buen trago. Que te ríen en la cara, ridiculizan tu aspecto y de propina te la llevas. Algo habrás hecho. Si tienes pareja, los demás sí te respetan, porque ya tienes dueño que te pasea. Y compartir la calle y renunciar a ayuda y recibir reproches, todo esto es culpa tuya. Vinieron amenazas y los celos también. El hombre me decía, no lo mires a él. Tú eres mía. Tanto golpe, qué ironía. Tantos malos momentos en mi cabeza los borró. Tantos huecos en mi vida que he dejado perder. Tantos huecos en mi memoria que ha dejado este hombre en mi historia. No soy una golfa, no soy una loca. Soy superviviente. Y una mujer valiente. Y una mujer valiente. En la calle y en la casa. Al machismo, guerra, guerra. Al machismo, guerra, guerra. Al machismo, guerra, guerra. Que no seamos dos, que no seamos 200. Seamos todas juntas al 100%. Al 100%. Al 100%. No a la violencia, sí a la colaboración. Y una mujer valiente. Y una mujer valiente. Dejamos el machismo y todos están a gusto. Al machismo, guerra, guerra. Al machismo, guerra, guerra. No estáis solas, estamos todas juntas. Al 100%. Al 100%. Al 100%. Al 100%. Bueno, pues moitísimas gracias a Rocío e moitísimas gracias a todos e todas vos por estar aquí. Espero que fora, bueno, seguro, vamos, eu estou moi contenta e aprendí moitísimo, así que un aplauso, por favor. Eso, que de aquí levemos o activismo no día a día, e a realidade hai imos cambiando, mudando cos pequenos actos tamén. E nada, vémonos o 21. Por favor, difundir o ciclo, vale? Moitas gracias.